Ben, boa tarde a todas e a todos. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación de data 28 de xullo de 2020. A primeira sesión presencial post-Covid e por eso ten lugar neste salón azul de forma extraordinaria para poder guardar as distancias de seguridade. Ben, señor secretario, punto primeiro. En primeiro lugar, temos un asunto fora da orde do día que é a toma de coñecemento da renuncia ao cargo de concelleiro do Grupo Municipal do BNG, Enrique del Río Otero, que presentou onte a súa renuncia, aproveitando que xa había hoxe un pleno, pois trouxemos este asunto. Penso que se vos comunicou a todos. Era como, bueno, o asunto é tomar coñecemento do escrito de renuncia de Enrique del Río e comunicar este acordo á Xunta Electoral para que remita estas credenciais de Amelia Sánchez Pérez, que é a seguinte da lista dos que concorreron nas últimas eleccións municipais, segundo a listaxe do BOP do 24 de abril de 2019. Non sei se que hai algunha intervención neste punto. Voceiro socialista. Bueno, eu quero agradecerlle ao concelleiro o seu traballo a prol da veciñanza ao longo destes últimos anos e desexarlle o mellor en nome de toda a corporación para esta nova etapa que comeza, tanto, por suposto, no persoal como no profesional. Ben, punto seguinte.